Tantas papoulas foron dadas, e tantos regatos reinseridos na paisaxe, acomodados con taboas curvas, ofrécenos a ciencia grande sorte o dispoñer da calor dos astros. Por toda tese, o lenzo non ten máis misterio que o debuxo que aprendeches a pôr en escena, gravado de forma subconsciente. En tanto as edificacións fiquen en pé, e o Daichi Moyo de Imekami emita os seus nobres sons a través do megáfono achado número 3.4546788NG. En tanto as neves non rebaten de cubrir os humidais, e o noso pobo de carácter anfibio teña de saciar as sedes, en tanto aquela tardiña guindáramos-lles pedras aos patos, na mentres os sinais de fumio lonxe resumían unha esgotada pero inevitável lágrima de tecedora, desde sempre sabedora do sentido portuario, a fidelidade eterna.